O Concello de Muros reforza este verán os campamentos Concilia. O Goberno local amplía as prazas e mantén a aposta por facilitar a conciliación das familias durante os meses de xullo e agosto. O Concello de Muros pon en marcha unha nova edición dos campamentos Concilia cun incremento das prazas dispoñibles e cambios organizativos pensados para mellorar a experiencia das familias e dos máis pequenos. A alcaldesa destacou que esta iniciativa foi unha prioridade dende a chegada do actual goberno municipal. Dende que nos entramos no goberno, a verdade é que fixemos unha aposta moi forte pola conciliación, creemos que é un servicio indispensable, e dende o primeiro ano xa fomos modificando un pouco a configuración dos campamentos Concilia. Un dos cambios máis importantes chegou coa reorganización dos turnos. Os campamentos deixan atrás os períodos de 15 días para ofrecer agora quendas mensuais completas. Se ben antes se facían en turnos de 15 días, nos reducimos o número de turnos, pero agora hai 2 turnos de todo un mes. Podes escoller o mes de xullo ou o mes de agosto. Os campamentos desenvolveránse este ano en 2 espazos diferenciados, un en Muros e outro en Esteiro, aproveitando antigas escolas infantís adaptadas para esta actividade. Este ano vanse realizar o campamento, nos dividímoslos como o campamento da zona Muros e o campamento da zona Esteiro, pero a realidade é que, pode ir, os nenos e nenas poden ir a calquera dos dous, non? Pero sí que por cercanía, pois digamos que dividimos así. No campamento de Muros vaise levar a cabo no que era a antiga Escola de Educación Infantil, e o de Esteiro vaise levar a cabo no que era a antiga Escola de Educación Infantil de Tal. Son 2 edificios que están en moi boas condicións e que se adaptan perfectamente para acoller aos nenos e nenas do campamento. A novidade principal desta edición é a ampliación das prazas. Haberá capacidade para 120 menores entre os distintos turnos de xullo e agosto, sen custo para as familias. Este ano ampliamos o número de plazas e son 30 nenos e nenas en cada un dos turnos, é dicir, 2 turnos de xullo e 2 turnos de agosto, 120 nenos en total que teñen dereito a ir aos campamentos Concilia a custe cero. Dende o Executivo local destacan tamén o valor educativo e social destes campamentos, máis alá da propia conciliación laboral. Os nenos e nenas quedan moi contentos e a verdade é que tamén é moi bo para eles misturarse con distintas idades, porque estamos falando de que no colexio están todos das mesmas idade, da mesma idade xuntos, e nestes campamentos pois estamos falando de que son 30 nenos, pero de distintas idades. Afirman que os campamentos Concilia non son simplemente un lugar onde deixar aos máis cativos, senón que trascende máis alá. Diso se trata, que non vexamos os campamentos Concilia simplemente como un lugar no que poder deixar os cativos cando nós temos que ir a traballar, porque, por desgracia, non todo o mundo se pode permitir ter 2 meses de verán libre. Entón, que non o vexamos simplemente como ese sitio onde nos van a cuidar dos nosos cativos cando nós non podemos ou non temos que no faga, sino tamén como unha experiencia na que eles van a quitar beneficio.